A ratiña feroz. Son unha ratiña moi feliz. Son unha ratiña moi feliz. Oh, que é iso que está a brillar? Unha moeda de ouro. Deixa ver, que vou mercar. Señor tendeiro, canto vale a bicicleta? 32.800. Ai, que mágoa, non me chega. Canto vale ese queixiño? 3.000 e un pico, quixen decir, e pico. Que podo mercar con isto? Trae acá, vou examinar. Esta moeda non é normal. Bo, era ouro do que cago mouro. Empapouno, e agora que vou facer? Quedei sin moeda, quedei sin tesouro, quedei pobre como unha rata. Muller, non se poña así, imos ver que teño aquí. Tararí, tararí. Este botón, aínda que pareza un botón calquera, non o é. Este botón é o botón do vestido da princesa do Pestico, filla do rei Compuxido, a que draptou o dragón un día de moito frío. Deixe ser contos, para que quere un botón ou unha cosa do lombo? Ten razón, que lle parece este lazo? Chegou un avión de Damasco, moi bonito por diante, moi bonito por detrás, longo cun camiño e cabe no meu. Este lazo é o que lle compre por seu rabo. ¡Ay, qué leria! ¿Está fermosa? ¿Está preciosa? ¿Estoy atractiva? ¡Estoy para comela! ¡No me dirá de veras! ¡Estoy para mollar pan! ¡Oh, qué piropo tan atrevido! Pues ainda teño más. Guardios para otra ocasión, vos me dejar al mirar por otros mozos no balcón. Por ahí vendo un corrincho, a ver que lle di este bicho. Eu teño un porquiño, miña nai ten tres, e máis pequeniño vai no Santo Andrés. Ei, porco! É a min? Ei, sí, señor. Pois saiba, señora rata, que a mí ninguén chamame porco. Fun bautizado e chamome Delmiro Corricho do Cortello. Disculpe entón, señor Delmiro Corricho do Cortello, pero non se decata da miña elegancia? Deixa que poñas lentes. Concho, que tan bonita que está. Chincha perrincha, que ti non o das. Ratiña, ratiña, que tan fermosa e bonita que estás. Comigo queres casar? E como farás pola noite? Que estrondo, que berros, que mellor marido aínda espero. Aí ven o burro, burro pousón, a ver se lle vai mellor. Ratiña, baixa, aquí vos casar. Pero que tan burro me es, así non é, empeza polo primeiro, teste que declarar. Ratiña, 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 ti que eres tan fermosa, tan bonita, comigo queres casar? E como paras pola noite? I-ha, i-ha. Estrondo, que vegos, eu non te quero, que mellor marido ainda espero. Por aí ven o galo, galo, quirico, a ver que lle dio do pico. Ratiña, ratiña, que tan bonita estás. Chincha, perrincha, que ti non modas. Comigo queres casar? E como farás pola noite? Nada, galo pola noite non canta. Que distraída, e como farás polo día? Despertarei de mañanciña e iso 5 ou 6 e kikiriki todos arriba. Eu non te quero, que mellor marido aínda espero. Aí ven Ratiño Pérez, de gravata de sombreiro, e o amor das mulleres. Eu son un rato, ben certo que sí, mas a que viño aquí? Rato Pérez, despistado, volve para teu faiado. Alto aí, rato perruliño, que me tiñas que dicir? Tiña que darte un recado. Rato Pérez, apalominado, volve para o teu furado. Un recado? Pero que tan parvico mes. Non me mirou ben o rabo. Pois non me acordo. Recoiro, con quen quedei o axeito? Coa moza máis fermosa que habita neste lugar. Cachis, é certo, tiña unha cita de amor cunha rá que fai corá, corá. Rato Pérez, Pedro Chosco, volve para teu agocho. Xa me empezo a cabrear, quédeste declarar. Que me declare o a ti. Sí. Como un aprieto zapato. Pois toma, maleducado. Rato Pérez, co croquiño recuperouse
Oh, ratiña, ratiña, qué rato guapiño estás. Chincha, perincha, que ti no modas. ¿Conmigo queres casar? ¿Y cómo fares por la noche? Dormir a calar, dormir a calar. Pues contigo de casar. O noivo e a noiva xa van casar, non teñen dinero para comenzar. O noivo e a noiva.